Tío, Luis. Alobeira Today. Arrancamos. Moi boas noites, benvidas e benvidos a este programa especial, este Breaking News, que propuxo aquí este partner que teño aquí a miña beira, Paco Cela, da Corte do Director, educador social, benvido a este programa no que imos analizar polo moi miúdo o que pasou en Badaxoz a pasada semana, que mataron. Non sei por que me estou escoitando raro, dicídeme se me escoitades ben, eu penso que sí. Vale, vale, que tiña baixo aquí unha cousa. O que pasou en Badaxoz, que causa pola que 3 menores están detidos e que morreu unha educadora, unha educadora. Aí o deixamos. Entón, benvido, Paco, gracias pola proposta, gústame moito cambiar de tercio do de sempre, entón, grazas e benvido a este teu programa, porque és ti o experto deste programa. Bueno, experto. Más experto que a min és. Paréceche que fagamos unha breve visualización da nova? Sí. E despois comentamos sobre iso. Xa empezamos porque o primeiro é ver que pasou, non? Que foi o que pasou, non? Claro, creo que primeiro hai que ver que información veraz hai sobre o caso, porque hai moito bulo. Bueno, polo menos a semana pasada estaba internet cheo de bulos en canto aos perpetradores do asasinato, e ver en que condicións foi e, sobre todo, ver, a min gustaríame explicar que a lei orgánica de responsabilidade penal do menor é funcional, a lei orgánica de responsabilidade penal do menor está ben diseñada. Que pasa? Que de vez en cando pasa unha animalada. Que de vez en cando pasa unha animalada non quere dicir que haya que cambiar a lei. Hai que mellorar o sistema en tanto ás condicións de traballo, que é un punto para mí moi importante. Hai que mellorar o estado de atención dos menores tanto en protección como en reforma, e hai que mellorar as condicións nas que a xente que estamos traballando temos o noso sistema, porque na actualidade, salvo aqueles poucos que conseguimos ser funcionarios, o sistema está subcontratado. Vale, pero estás adiantando contido e non sabe a xente de que imos falar. Xa, é mellor ver o vídeo. Imos ver o vídeo, imos ver a nova de que saiu na desconexión regional de Extremadura de Televisión Española, e unha vez que vexamos esa nova, durante a cal eu vou ir polas miñas gafas que teño ali detrás, porque non estou vendo torto. Entón, doulle, quítonos a nós, vemos a nova, e unha vez que vexamos a nova, xa vemos de que imos falar, vale? Xa empezamos
co escaletado, que aquí Paco fixo escaleta e todo. Moi boas noites, Luz de Tea, benvida a este programa. Imos aló. Agregámolo, poñémolo único e voulle dar, voulle dar en algún momento. Vale. Buenas tardes. Grave tragedia en Badajoz. Una cuidadora social de 35 años asesinada supuestamente a manos de 3 menores en un piso de cumplimiento de medidas judiciales. La Policía Nacional los ha detenido en Mérida. Nos vamos a la capital pacense en directo. Judith Figueiredo, ¿qué ha ocurrido? Bueno, pues ya están aquí en estas dependencias de la Jefatura Superior de Policía de Badajoz los 3 menores detenidos por este supuesto crimen. La muerte, como decís, violenta de esta mujer de 35 años de edad, educadora social de una vivienda tutelada de cumplimiento de medidas judiciales, donde estaba al cargo de varios adolescentes. Ocurría anoche y por lo que ha trascendido fue uno de los 3 menores detenidos, la chica de 17 años, la que dio aviso a la policía mientras otros 2 chicos de entre 14 y 15 años huían en el coche de la víctima. Tras sufrir un accidente a unos 30 kilómetros a la altura de Lobón, llegaron a Mérida en autostop, donde al parecer fueron finalmente detenidos. Entre tanto, cuando llegaron al piso tutelado, los servicios sanitarios ya no pudieron hacer nada por salvar la vida de la trabajadora social, que presentaba signos de haber sido golpeada y estrangulada con un cinturón. Es el grupo primero de la Brigada de Policía Judicial de Badajoz el que se hace cargo de la investigación para esclarecer los hechos y averiguar, entre otras cuestiones, qué grado de implicación tiene cada uno de los menores en este crimen. Asfixiada con un cinturón tras ser golpeada repetidamente. Así habría sido asesinada una cuidadora social de 35 años y natural de Castuera la pasada noche en Badajoz. La Policía Nacional confirma la muerte violenta de la joven y la detención de 3 menores residentes en un piso de medidas judiciales dependiente de la Junta de Extremadura. Es un hecho terrible por 3 menores que posteriormente tuvieron, con el coche robado, tuvieron un accidente. Ya están detenidos los 3 menores. Según el delegado del Gobierno, son una chica arrestada en el lugar de los hechos y 2 chicos que huyeron en el coche de la víctima, todos entre 14 y 17 años, uno de ellos ya con denuncias previas. Los menores están detenidos en la Jefatura Superior de Policía de Badajoz. Ha habido denuncias contra este chico, que yo pienso que habiendo denuncias ya tendría que estar cumpliendo condena o medida aquí en el centro. Tenemos mayores de edad y chicos que superan esa mayoría de edad con unas capacidades físicas y son muy agresivos y no deberían estar en el centro. Piden a la Junta medidas urgentes. Una de las trabajadoras de ese piso tutelado se encuentra de baja por agresiones anteriores. La sufrió hace 2 meses y algo más, ¿me entiendes? Ahora mismo la tenemos medicada porque desde que se ha enterado esta mañana de lo que ha pasado, no puede con su cuerpo, ¿vale? Porque es que es normal, por favor. Si es que son delincuentes, señores. En un mensaje en redes sociales, la ministra de Juventud e Infancia, Sira Rego, dice estar consternada por este suceso y ha mostrado su apoyo a la familia. Seguimos con sus Bueno. Pois... A ver. Ahora. A ver que paro isto. Pois ata aquí a nova. Agora xa sabemos que pasou, ¿no? Que foi o que pasou. Entón... A ver, Fran, ti, sin conocer nada sí. do mundo do meu traballo, máis alá do que me tiñas oído falar, despois de ver este vídeo, que che chamou a atención que se salga do normal, entre comillas? Que se salga do normal, que unha persoa estea sola con 3 menores. 3 menores con medidas judiciais. Claro, que son 3 menores non en réxime de coidado, sino polo pouco que sei, como en réxime de reinserción, pode ser, unha cousa así. Sí, bueno, verémoslo máis para diante, cando explica as medidas. Pero resultoume curioso. Dicídenos no chat que vos resultou curioso a vos. A min iso, que unha persoa, polo resto de novas que eu vin, que unha muller se quede soa toda a noite con menores, con varios menores, de entre 14 e 17 anos,
menores sí, pero a min os menores que van conmigo no bus aquí en Madrid quítanme 2 cabezas todos. Con menores que che quitan 2 cabezas cumplindo medidas xudiciais, aínda que neste caso se ve que non é un réxime pechado. Vale, si, estaba ela sola traballando. Na noticia dice que hai unha compañeira xa de baixa por agresións no mismo centro. É dicir, hai unha persona que non está traballando porque no traballo xa tuvo agresións por parte desas persoas coas que convive laboralmente. Xa. Non te me quedes calado tanto tempo porque eu non podo encher todos os vacíos. Non me quedo calado, pero o tema é, aí xa houve unha neglixencia laboral que é, en lugar de protexer a vítima que está de baixa, vale que está de baixa, pero é que se houve unha agresión e hai unhas denuncias de por medio, aí debería proceder alguén. Sí, como non reforzas. Tería que haber un aviso xulgado e tería que procederse para que non este neste sistema de piso tutelado e pase a estar nun sistema máis, digamos, pechado, non? Bueno, esos son os dous elementos que vexo fundamentais, que hai unha persona pola noticia, unha persona traballando sola e que xa había unha persona de baixa por recibir agresións. O sea, que ten tela xa. Xa partimos aí. Aí hai unha cuestión dunha neglixencia por parte da empresa. Dinos Ángel Blanco Loureiro, non hai educadores que sean como o primo de Zumosol? Oxalá, e oxalá estivesen ben pagados, pero non. Resulta que de educadoras e de educadores entran persoas como a nós que ao final te ves sobrepasado por situacións así. Eu teño unha coñecida... Cando falemos da área laboral, ao final de todo, falaremos un pouquiño do perfil que temos en canto a traballadores e de como está super... a ver, somos unha profesión moi feminizada e somos unha profesión que nos expoñemos a situacións moi límite. Entón, mínimo que houbera 2 persoas traballando, ou mínimo ter un personal de seguridade cando estás traballando con rapaces en medidas xudiciais. Dinos Madialevo que vendese suscribir, gracísimas Madialevo por ser lobeirista pro unha vez máis. Dinos Madialevo que viña el con ganas de facer os seus chistes malos de sempre, puñía o malos entre paréntesis, non son malos, son chistes e fan falla tamén nestes temas, de sempre, pero ides cun tema duro, respecto a toda a xente que traballa coidando menores. E dinos moi boa noite, non son condicións dignas de traballo, dinos. Eu quería comentar que eu teño unha amiga que previamente a gañar a praza para mestra de infantil, ela traballou, non sei se atendendo ou coidando en Aspanaes, en Ferrol, vale? Nun centro de persoas con discapacidades cognitivas, cerebrais, etc. ¿no? E discapacidades non, nunca me sae. Bueno, da igual, con diversidades funcionais e cognitivas, aí está. Entón, de repente, unha mañá salvouna que estaban 2 celadores a 4 ou 5 pasos dela porque un dos internos colleuna polo pescozo, subeuna no aire e a deixou pegada contra unha pared. Si non está, ali queda. Eu podoche contar miles de anécdotas parecidas. Teño unha amiga que casi morre. Colleuna unha rapaza polo pescozo por atrás e perdeu a conciencia. E menos mal que coincidiu que había outra xente por aí e conseguiron apartarlle o chaval, se non queda no sitio. Claro. Pero despois tuvo que convivir con esa persona, o sea, tuvo que convivir coa agresora. Bueno, entón, cal era para que a xente, mas eu, o entendamos, no? Cal era a situación deses menores a nivel legal, deses rapaces? Vale, pois arrinca co PowerPoint que temos aí. Arrincamos con PowerPoint. Preparadísimo isto. Dios, é que mallao, Paco, como mallou aquí. Educación social, precariedade e menores, di aí. Vale, e aquí quedouche un párrafo sin rellenar
El texto del párrafo. Loren Itsum. Maldito Canva. Maldito campo, macho. Vale. Vale. Os menores que se atopan cumprindo medidas judiciais están baixo o amparo da Lei Orgánica 5/2000 do 12 de xaneiro de responsabilidade penal do menor. Tuvo algunhas modificacións, pero a lei base é esa. Entón, son susceptibles de cumprir medidas judiciais menores que están entre 14 e 17 anos. Se un menor por debaixo dos 14 anos cometer algún delito, os que interverían serían os servicios de protección, vendo en que situación se atopa ese rapaz. Sí que tería responsabilidade civil. Entonces, de 14 a 17 aplicas esta lei, a de 18 pues aplicas o Código Penal. Vale. Dalle para diante. Espera, estou anotando aquí. Estou anotando para despois facer resúmenes, non sabes? Vale. Esta lei no título 2 recoñece as posibles... Espera. Vamos a aclarar a xente. Está unha pequena clase que nos está dando Paco para que entendamos toda a historia, vale? O contexto, sí. Non vamos facer exame nin nada, No, pero é o contexto. Nesta lei recóllense todas as posibles medidas. Ajá. Está o internamento en réxime aberto, semiaberto ou pechado. Aberto son que tú estás como se estuveras nun centro de protección. Sí. Vives no centro, pero acudes ao colexo ou instituto fora, fas cursos, estás integrado digamos, na comunidade próxima. Ese é no que traballas ti, non? Que? No tipo de centro que traballas ti. No, eu agora estou traballando noutro tipo de centro, pero vamos, sería como o modo máis aberto que hai en canto a internamento. Despois estaría semiaberto, no cal farías parte das actividades no centro e parte fora, e logo pechado, pois é o que entenderías como alguén que non está versado no tema lle chamaría unha cárcel para menores. Cárcel de menores, sí. Sí, é un sitio que está cerrado, que non poden sair de aí e que todo o seu proceso de inserción se traballa dentro do centro. Vale. Despois, se os menores tivesen algún tipo de dependencia, digo, dependencia de sustancias, que tivesen algún tipo de, pois eso, que foran adictos a sustancias ou tiveran algún tipo de tema a tratar, poderían facer un internamento terapéutico, que seguiría o esquema do anterior, en réxime aberto, semiaberto ou pechado. E hai centros a tal efecto tamén. Sí, hai centros a tal efecto. Imagínate, un rapaz que é adicto ás pastillas, pois podría ir a un internamento terapéutico. Un rapaz que é adicto ao consumo de porros, podría ir a un internamento terapéutico. Un rapaz ludópata, podría ir a un internamento terapéutico. Vale. Despois estaría o tratamento ambulatorio, que sería aqueles rapaces que teñen algún tipo de situación como as que dixen anteriormente, pero en lugar de estar nun internamento, poden estar nas súas casas ou nun centro e van a un sitio, un ambulatorio, no que reciben ese tipo de tratamentos. Logo está a asistencia a centro de día. Os centros de día son un sitio no que, se o xuiz dictamina que tes que ir a un centro de día, hai un equipo educativo que che dá unha serie de talleres, de ferramentas para que te vayas reinsertando. Como se fueras unhas horas son as clases, non? Sí, como se fueras ou actividades, ou a xogar ao ping-pong, imagínate. Logo hai a medida de permanencia de fin de semana. O xuiz pode decir que tú, do viernes ao domingo, non salgas da túa casa ou permanezcas nun centro de menores. Logo está a liberdade vixiada, que é que ti tes que acudir a xunto ao xuiz a firmar e cumplir unha serie de obrigas que están na seguinte páxina do PowerPoint. Vale. Doulle. Alle. Con obrigas. As obrigas serían ir a clase, a programas culturais, sociais, etc. Prohibición de acudir a lugares, obrigas de comparecer ante o xuiz. Bueno, está moi variado. Depende do que decida o xuiz e de por que o decida. Seguramente serán casos de ludopatía, pois prohibido acudir a lugares de xogo, etcétera, etcétera. No? Sí, imagínate que houve unha agresión, pois prohibido acercarte á víctima, etcétera. Vale. Dalle para diante. Doulle para diante. Sí.
prohibido de comunicarse ou acercarse á vítima, tamén pode dicir, imagínate que un neno de 16 anos lle pega a seu pai, pois o xuíz pode dicir, pois durante 6 meses tes unha orden de alejamiento. A ver, un momento, que temos aquí unha pregunta importante. Pregunta Ángel, todo isto a quen aplica? A menas e orfos? Non. Non, isto aplica, estamos na liña da xente que cometeu algún tipo de delito. Isto aplica a menores infractores. Claro, entre 14 e 17 anos. Entre 14 e 17 anos, que son o caso da violencia cara tal. Para que nos entenda Ángel que é a lei da que estamos falando, a Lei Hai dous- Orgánica 5/2000. Hai dous sistemas, o sistema de protección e o sistema de reforma. No sistema de protección son todos aqueles menores que recibiron algún tipo de violencia ou que non teñen tutores, por exemplo, os menas e os orfos. E despois estaría o sistema de reforma, que é co que estamos falando agora. Entón, estaría o de prohibir a comunicarse coa vítima, e despois hai unha medida que aquí en Galicia creo que non se aplica, porque non me sona, pero creo que era o que estaban cumplindo estes chavales, que é o de convivencia con outra persona ou núcleo educativo. É dicir, un piso tutelado. Tamén poderían dicirlle, vas convivir con teu abuelo, porque non podes estar con teus pais. Prestacións en beneficio da comunidade, é dicir, pois, imagínate que o xuíz di, pois, porque rompiche, eu que sei, un cristal do centro social, ora vas barrer as calles da túa cidade durante un mes. Claro. Digo, está marcado en vermello de convivencia porque é unha das cousas polas que poderían quitar o tipo desa casa, no? Por ter agredido a outras persoas. No, o tipo, a ver, neste caso, como xa houve un asesinato, Vale. explicámoslo máis adiante, pero... Claro, eran no. as obrigas, vale. Convivencia con outra persoa ou núcleo educativo, que era o caso destes rapaces, vale. Ben. Claro, eu supoño que estaban aí para cumplir esta medida, porque só había un adulto de referencia e estaban con medidas judiciais. Vale, realización de tarefas socioeducativas. Sí, o xuiz podeche dicir que fagas un curso de formación, que acabes a eso, por exemplo. Sí, aí un curso hai variedade. de soldador ou que seña, Sí, sí. o que sea. Vale. Privación de permiso de conducir ou outros permisos, porque poden ter o permiso de moto xa, algúns. Inhabilitación absoluta, isto sería que nun tempo marcado non poderían presentarse a oposicións, por exemplo. Ou o máis floxo de todo, que sería a amonestación, que sería o xuíz, ven aquí que che vou botar a bronca. Vale. E un punto importante, solo poden ser réxime cerrado cando os feitos que os menores cometan sexan graves no Código Penal, sexan delitos menos graves, pero se exerceran con violencia ou intimidación, ou os feitos sexan en grupo ou se pertenza a unha banda. Vale. Mira que nos di Ángel, neste caso en concreto, no caso de Belén Cortés, desconozo completamente, di el. Era un centro de menores? Era xa un centro de menores para cumplir medidas judiciais. É dicir, era en réxime semicerrado, o mellor? Non o sei, porque non dicen o réxime do centro. Falan de piso tutelado, cousa que non é... En Galicia non hai pisos tutelados para medidas judiciais. Vale. Ou que eu sepa, ao mellor me estou metendo nun barro enorme e si que os temos e están invisibilizados. En Galicia temos os centros pechados, temos xente que está nun centro de protección pola súa situación familiar ou pola historia vital e cometeu algún delito que non está dentro deste listado para que te manden a un centro pechado e está cumplindo medidas socioeducativas nos CIEMA, nos centros de medio aberto dos que falamos antes. Por exemplo. Vale, paso a seguinte. Sí, dalle a seguinte. Artigo 10. Regras especiais. Vale. Estos son os máximo tempo que se lle pode meter a un rapaz pola lei orgánica actual. Con 14 e 15 anos de edad poden ter 3 anos, hasta 3 anos de internamento pechado
150 horas de servicios á comunidade e 12 fines de semana, De dos que prohibición falábamos antes. Sí, de prohibición de sair. Vale, son entre Con 14 e 15. Con 16 e 17 sube ata 6 anos, con 200 horas e 16 fines de semana. Ujú. Pero, se o que cometeron no Código Penal son penas que están valoradas en 15 anos ou máis, Para un adulto, para un adulto, a regra especial é a que entra. Entón, con 14 e 15 anos, un menor pode estar de 1 a 5 anos en pechado con 3 anos de liberdade vixiada. E se ten de 16 a 17 anos, pode estar de 1 a 8 anos pechado con 5 de liberdade vixiada. é dicir, que un tipo de 16 anos, se lle meten a máxima, poríase nos 24. 20 largos, sí. Nos 24 si fora en réxime pechado ou nos 21 si fora en libertade vixiada. Sí, no, e además poden ser sumatorias, poden acabar os anos pechados e que che metan a liberdade vixiada. Joder. Un caso que podedes ver, está a ser en Disney Plus, o caso do rapaz que levou os explosivos para o 15M. Sí. Que a serie se chama Nos vemos en esta vida ou en la otra ou algo así. Sí. Ese rapaz era menor de idade, están as noticias por aí e aplicóuselle isto. Sí, que foi o que garretou os explosivos, sí. Vale, Di pasamos. Ángel Blanco, o concepto que temos de correccional a que equivaldría? Equivaldría ao concepto yanqui. Claro, o correccional yanqui sería o réxime pechado de aquí, non? Sí, sí. Para entendernos. Sí. Non é o mesmo, pero sería iso. Vale, seguimos. Dalle para diante. Dámoslle. A precariedade profesional. Vale, ahora vamos a un dos elementos que causa, para min, calquer educador que lle preguntes en activo me dará razón, un dos elementos que causan este tipo de situación laboral, digamos, que causan este tipo de accidentes ou este tipo de problemas que se vían vir. Más que accidentes, eu chamaríalle acontecementos ou sucesos, non? Porque non é A un ver, accidente. é un... O sea, é un crime laboral. Sí, coño, pero non é un accidente. Bueno, pois se me cae... A ver, se eu traballara na construción e non me dan Ui, trincouse. cabeza e morro... No, trincouse. Repite porque eu non te escoitei. Digo, se eu traballo na construción e non me dan un casco e se me cae un ladrillo na cabeza e morro, é un accidente laboral causado por quen me contratou e non me deu os medios. Vale, sí. Se tes a unha traballadora currando con rapaces que teñen un historial de violencia grande, con moitas denuncias, porque non é que chegaran a ese piso tutelado e parasen as agresións. Polo visto, polo que dicen as noticias en xeral, é que o ambiente estaba cargado. Sí. E non se fixo nada. E a mataron. Entón, aí hai unha responsabilidade da patronal. Vale. Ahora entendín, sí. Non é o mesmo que teña un accidente traballando en protección que un día un menor pois teña un problema ou se lle vai a cabeza ou se enfade moito comigo porque está na adolescencia, me pega un empurrón e me dé un golpe na cabeza e polo golpe da cabeza palme. Aí, pois mira, foi un accidente, é un problema, pero é circunstancial. Non é algo que un accidente, non avisaba. Claro, non había luces que dixeran joder, é que vai te empurrar, vas levar un golpe na cabeza e vas morrer. No, pero polo que se ve, polo que se conta, polo que podes ver nas entrevistas, polo que podes ver do historial, é que se non era por iso, iba a ser a semana seguinte con outro tema. Espera, que lle vou aclarar aquí a Ángel. Ángel, imos chegar a ese punto. E quen cometiu o fallo neste caso? Imos chegar a él.
Entón, avanzamos na precariedade. Veña, a precariedade profesional. Vale. De onde ven? O título de educador social nace no ano 1991. É bastante reciente e hai moita xente traballando e agora, gracias a Dios, casi todo o mundo está titulado. E digo casi, porque moitos dos contratos que se fan non topei a noticia. Pero había unha noticia que falaba de monitora ou que as súas compañeiras eran auxiliares. Sí, había unha noticia que decía que estaba contratada como iso, que non era... Claro, entonces nas noticias decimos que é educadora, pero en realidade estaría cobrando un soldo baixísimo por debaixo do tal e nunhas condicións que xa veremos. Ves, na actualidade non existe a existencia legal de ter educador social para cubrir o posto. É dicir, que poden coller prácticamente a calquer persoa. Vale. Ok. Habendo subempleo, concursos, con FPs, que non é por restarlle, a ver, que nadie me malinterprete, non é por restarlle profesionalidade a alguén que teña o título de integrador social ou por restarlle profesionalidade a alguén que exerza. Pero debería haber uns requisitos mínimos. E os requisitos mínimos é estar titulado. Vale. Sí. E despois, o elemento que máis pesa é a privatización. Agora mismo, os sistemas, tanto de protección como de reforma, van a concurso e os solen levar ou empresas ou fundacións privadas. E tal como, e isto é un punto que apunto eu, tal como licitar é cando sacan a concurso determinados servizos ou determinadas obras a administración pública. A administración pública, por defecto, co gallo de non malgastar os recursos públicos en no que sexa, cando licita a oferta máis baixa. É dicir, a empresa que fai o orzamento máis baixo é a que leva esa licitación. E hai uns umbrais de risco, uns umbrais nos que se basean para estudar cando unha empresa tira demasiado a baixa algo, pero as empresas saben lepe e o que fan é rozalo, pero non pasalo. Entón, licitan moi baixiño e así pasa o que pasa. En vez de poñer, por exemplo, neste caso, en vez de ter 2 persoas pola noite, tiñan unha. Porque é máis económico. Ollo, aí tamén é problema da administración. Claro. Porque no decreto, polo menos en Galicia. Sí. No, a ver, o problema é de quen saca a licitación, porque podría especificar nos pliegos de prescripcións técnicas ou no pliego de cargos que queremos en todo momento 3 persoas en todo momento nesa tal. Pero, sí, claro. Fran, pero vou dicir que en fixo a lei fixo a trampa. O decreto que leva os centros de menores en función do tipo de centros de menores, hai veces que pon que é necesario un traballador pola noite, sin especificar que traballador sería. Claro. Entonces, claro, se a propia administración che facilita que só hai unha persona, estamos nas mismas. Pero isto tiña que ser como os guardias civiles, 2. Claro, é que non se lle ocurra a ninguén deixar unha persoa sola. Pero é que non só eso, imagínate que en lugar de ser un feito de violencia cara ao traballador, fora un abuso cara a un dos rapaces. A palabra dun contra o outro. Sí. Non hai máis... No, ou imagínate 2 rapaces contra un educador. Quen verifica? Claro. Sí. Fixera ou non fixera, se os 2 rapaces din que fixo... Estás vendido. Xa se pode poñer do revés o tipo. Ou a tipa. Seguimos, que coido que queda unha, non? Sí. Vale. Outra das cousas que son factor de, como estábamos falando, de precariedade profesional, vale? Entón, outra das cousas é convivir cun agresor, claro, obviamente. Claro, é que no momento no que esa persona xa agrediu
e xa hai unha serie de denuncias que non ten por que ser que che pete, que tampouco ten por que ser que te hoste o chaval, pero é que Sí. no momento no que te degrada personalmente, no momento no que te ataca a dignidade, eso unha persona vai minando. Non o pensamos moitas veces, pero moitos dos queimes que hai na profesión é dese tipo de situacións. E traballar solo, que dicíamos agora, é que eu, cando vin a noticia, digo, pois non, o compañeiro non daría reaccionado, pero é que non había compañeiro. É que estaba sola. Estaba sola e matárona. E aquí, bueno, Sí. É que a verdade é que é non... que eu miro para atrás e digo, das moitas veces que estuve en situación de violencia, porque teño o corpo grande. Teño o corpo grande, en último caso, é mi vida ou la tuya. Sabes? Quero dicir, a min eu se me poño a pensar das veces traballando en protección, eu tuve en casos de ter un motín e terme que pechar no meu despacho. Por exemplo, ou de que casi me hostien e me rouben. Eso pasoume. Que manda carallo. Claro, e eu son un tipo grande e gordo, imagínome sendo unha rapaciña nova e máis pequena e non teño defensa. Claro. E o elemento último que iba a decir é o perfil dos rapaces. Isto xa non tanto para o caso, bueno, neste caso sí, porque estábamos falando de chavales que xa tiñan medidas. Hai un punto que non puxen, que o comentaría agora, pero estos son rapaces que xa tiñan medidas judiciais ás costas. Entón, xa é un perfil dun rapaz que non é que estés traballando co de protección, este xa cometeu delitos. Claro. Este xa tivo enfrentamentos, este xa tivo agresións. Home, un deles agredira o pai, non? Agrediu ao pai. Entonces, a ver, habrá que programar ben os servicios. E outro elemento que non puxen é que o sistema xudicial, estamos en España. É lento. Entonces, se acumulan expedientes para todos. Non sei como está a cousa agora, porque hai tempo que non estou traballando nesto, agora estou con temas de discapacidade. Pero hai que ver tamén hasta que punto non é reformar a lei como pedirán moitas persoas nas redes sociales, moito streamer de dereita e de ultradereita, senón ver como se pode facer para axilizar o traballo dos xuíces. E axilizar o traballo de... É unha roda, non? É dicir, é unha pescada, non? Como din, a pescada que morde a cola. É dicir, non é que isto pase somente porque esa empresa tirou a baixa un contrato ou non contratou a suficiente xente, etcétera, etcétera, sino que tamén o sistema xudicial vai tan lento que este tipo que tiña varios casos recentes, un deles recentes que unha compañeira lle cascaran, claro, estos tipos estaban agardando a que un xuíz decidira que pasaban a réximen pechado. Pero aí estaban, en réxime semipechado o mellor ou aberto, agardando esa decisión do xuíz. Entón, claro, unha cousa leva a outra. Tamén podo dicirche no meu traballo o exemplo do contrario, que tú consigues que un rapaz acuda aos cursos, que un rapaz se comporte, que un rapaz non agrida, que un rapaz este encamiñando a súa vida e o expediente que tiña acumulado lle toque a hora de resolver e digo, non, agora vas para un pechado. Porque é unha das cousas que pasa a veces. E neste caso, pois, volvemos ao da lei que dixen antes, foi un dos delitos que está penado con máis de 15 anos. Matar a alguén. 2, foi en grupo. Teñenas todas. Sí. É que son dous rapaces, pon aquí, dous rapaces de 14 e 15 anos e unha rapaza de 16, que despois resultou ter 17. Vale? Tras o crime fuxiron sufrindo un accidente na A5, na autopista de Extremadura. Co coche da educadora. O coche da educadora, exactamente.
Vale, e o máis escabroso é isto. Fontes cercanas ao caso revelaron, ademais, que a víctima xa tiña presentado previamente denuncias contra eses menores debido a conflitos anteriores. É dicir, xa andaba aí a cousa. E aquí é onde pon, ves, o xulgado decretou a medida de internamento en réxime cerrado para os 3 menores detidos. Claro. Claro. Pero a touro pasado. Agora a touro pasado entroulles a presa e mandaron, non, porque xa era inasumible, non? Pero Mira, é peliagudo, eh? tes a noticia da situación laboral e as queixas da empresa que fora licitada, que tiñamos por aí. Está. Las condiciones precarias de los trabajadores, a ver, as condicións precarias dos traballadores en centros de menores. Nos sentímonos sós e en perigo. Os profesionais da intervención social reclaman medidas de protección urxentes. O asesinato dunha educadora social en Badaxoz xerou unha vaga de protestas. É que eu tamén che digo, da xente que estudiou comigo ahora mismo moi poucos se dedican a isto. Moi poucos. Hai un nivel de violencia laboral tan grande, tanto dentro do traballo como das condicións laborais, e eu xa digo, eu son un afortunado que me saquei a plaza de educador. Pero moitas outras eu é que póñome a mirar para atrás, eu con este caso puxeme a mirar para atrás houve unha vez que nunha empresa non me pagaron. E era unha empresa, eu creo que isto xa o contei, era unha empresa que me chamaran dende o paro, porque era unha beca destas de traballadores de menos de 30 anos, pero a empresa falseara a documentación para pedila e tiña que poñer a pasta, non a puxo, e estuven aí uns meses sin cobrar. Que manda carallo. Que manda carallo. É que tamén che digo, estuve casi un ano nun centro en Barcelona no que puñan a todos os menas no mismo centro, menas problemáticos. Eu aí vin brutalidade, aí vin a apuñalarse dous por un yogur. Manda carallo. Bueno, isto contáchelo porque estas cousas ti xa falamos disto, ti máis eu, nun Resilientes que falamos sobre traballo social. Pero imos a voltar ao que ti escaletache, vale? Entón, ao que lles pode pasar agora xa respondimos, porque xa vimos que as medidas que tomou o xulgado de instrucción, o sea, o Tribunal Superior de Xustiza, non, mirámoslo antes, a ver. Sí, de todas formas serán medidas, de momento serán medidas claro, medidas de internamento serán provisionais, seguramente. Provisionais á espera de xuicio. Claro, pero aquí pon o xulgado decretou a medida de internamento en réxime cerrado para os 3 menores detidos, segundo informou o Tribunal Superior de Xustiza de Extremadura. Vale? Entón, iso é o que vai pasar agora. Entón, que pasou inmediatamente despois? Que pasou inmediatamente despois de que saíra toda esta historia? Claro, eu un dos elementos que me levou a falar contigo e dicirche facer este programa foi toda a creación de bulos posterior. Que a ultradereita colleu e hasta xerou imaxes con IA de rapaces menas para poñelo como este es el asesino de la educadora de Badajoz. Sí, aquí estámoslo vendo na pantalla que pon unha publicación que enseña, dixo, este es el asesino que ha asfixiado y golpeado hasta la muerte a María Belén, una asistente social hoy en Badajoz, Mohamed H, de 14 anos. Ningún se chamaba Mohamed, ningún era de orixe magrebí, e máis, un era de Don Benito, outro era de outro pobo cercano a tal, e a rapaza era de, creo que de Cáceres ou de Badaxoz, non me acordo.
pero están por aí, os tres eran españois e residentes na comunidade autónoma de Extremadura. Claro, pero e isto o que nos di Televisión Española. Eu vin algún... O que pasa é que cando quixen ver os tweets Os borrados. estaban borrados e os vídeos, porque houve xente que fixo algún directo falando da amenaza dos MENA e tal, porque aínda que parezca que non, a min gústame seguir a xente... Pon aquí, decían que eran españoles, este de español tiene poco, leemos en una publicación compartida más de 5.000 veces en la red social X, dende 11 de marzo. O texto adjunta unha captura de pantalla en la que vemos la imagen de un joven junto a la siguiente afirmación. Este es el asesino, ta, ta, ta. Vale, o que xa limos. Pero manda carallo. Aí está como crearon a imaxe. Que eu digo, que te leva a este nivel de maldad? Porque isto xa é maldad. Sí, é maldade e é, vamos, indolencia pola xente tamén. Mira, pois a educadora social ten a miña edad. Que é unha das cousas que me remove, que, joder, podía ser eu. Podía ser eu ou calquera dos meus compañeiros ou das miñas compañeiras. Sí, di aquí a dietista que duro todo, é certo, é moi dura. A vida real é dura. Mola moito a purpurina e tal, pero sí. Vamos a ver, en Verifica RTVE xa te advertimos sobre contenidos informativos que se difunden en redes co obxectivo de estender o discurso de odio racista. No caso destes mensaxes falsos que presentaban o autor do apuñalamento como un menor de idade marroquí, tamén te aclaramos que non había 200 inmigrantes hospedados no colexio de Mondariz Balneario convivindo con alumnos. Tamén cho recordamos. Pon aquí. De paso. Que sí. Eso xa oín eu aquí en Madrid, que temos a 200 inmigrantes vivindo en Mondariz ali a lo loco. No balneario, non? Sí, Metido na... pero eu é que me imagino que esa xente, moita desa xente cree, a ver, aquí pasan dúas cousas. Hai xente que é mala e logo hai xente que é boa, pero que ten as ideas torcidas, como digo eu, e creen o que queren crer. Entón, eles queren crer iso e creno. Xa está. Non hai, é dicir, pero no fondo non son malos. O sea, esas persoas son o que chamaríamos, se bichedes Gran Torino, sería unha especie de Clint Eastwood de Gran Torino, vale? Peña que o pasou moi mal nun momento dado da súa vida, que a súa realidade foi a que foi, e colleulle manía a esa xente, pero que ao final, a base de convivir e de ver cousas, pódense dar conta de que estaban equivocados. Eses non son tan malos, pero os malos de verdade son os que crean este tipo de contido que é para metelo na cárcel. O tipo que lle difuminan aquí a conta era para perseguilo e facelo declarar ante un xuíz. Pero non deixa de ser tamén unha maneira de apartar a cámara do importante. O sea, aparte de que metes mierda racista, estás apartando a cámara de que unha persoa morreu asesinada no seu posto de traballo. Quero dicir, unha persoa que estaba traballando con vocación, porque non te metes nesto polos cartos, non te metes nesto porque te vayas a fazer rico, faste máis pobre cada día que traballas. É unha profesión que te fai máis pobre cada día que traballas. Que hai xente... Mira o que pon ABC, que pon roubáranlle, temía pola súa seguridade, pero Belén volvía sempre ao seu posto de traballo onde encontrou a morte. Pon, amigas da educadora social de Badaxoz, presuntamente asesinada polos 3 menores que tutelaba, aseguran que viña dun verán moi complicado. E a familia, que é o que máis me abraia disto, a familia dun dos menores detidos pola morte da educadora social di que la justicia actúe con contundencia. Temos este vídeo, por certo, se queredes verlo.
Pero bueno, hai moito morbo tamén nas novas. Eu vin mogollón de morbo e de... A sabes? ver, ao final sigue sendo un caso mediático que sale cada 10 anos, máis ou menos, porque xa foi o da katana, xa foi... Sempre hai algo que sale de vez en cando para volver a desenterrar a lei do menor, a lei de responsabilidade penal do menor, decir que hai que subir, o caso de Marta del Castillo, tamén. Mira o que escribe aquí o que Diario, que di: a empresa que contratou a educadora asasinada en Badaxoz acumula condenas por despidos e impagos. Ves? É que cho dicía eu. Acumula condenas por despidos e impagos. Sí, tal como comprobado tal, existe una decena de resoluciones judiciales de litigios laborales en los que habitualmente pierde Cerujovi. Cerujovi, que debe ser a empresa A esta. empresa, que quede claro que Cerujovi mal. Claro. A alguén en OK Diario non lle cae ben a alguén de Cerujovi. Porque Estamos falando do que diario. sí, OK Ollo, Diario. OK Diario que é o que é, OK. ollo, que é o que diario, que non é Sí, pero bueno, non é é OK Diario, pero realmente o que escribe é Fernán González, que é xefe de investigación e tribunais. Periodismo e economía. Xefe de investigación e tribunais en OK Diario dende 2015. O sea, non é un becario que pasaba por ali, pola redacción e lle dixeron escribe isto. Non. O tipo Sí, pero experto. quero dicir que a liña editorial do que diario Sí. conocémola todos é para que se meta en, no, é que ademais A cronoloxía, pon aquí, a cronoloxía dos litixios pendentes comeza en 2020. Entón, o xulgado social número 1 de Badaxoz declarou improcedente o despido dunha traballadora de axuda a domicilio, Cerujovi y el Bastón Servicios de Apoyo, empresa con los mismos administradores, es decir, son dúas empresas, fueron condenados solidariamente tras demostrarse que compartían actividade económica, domicilio social e directivos. E sigue. Aquí ven todo relatado. Se queredes, podemos vos pasar polo chat as ligazóns das novas, se as queredes ler. Só se queredes, se vexo dedos para arriba, paso o traballo, senón que seguimos. acabo de buscar en Google, digo, a ver quen vai mandar en Badajoz, porque ao mellor lle interesa ao que diario meter mierda de quen deu a, sabes, de quen deu a concesión, pero está mandando PP e Vox. Claro. Será que... Sí. Bueno, aí vos vai. Non vin dedos, pero ese poño, lo que era do que estábamos falando agora, para que leades os casos todos que había e todo o tema. Entón, xa falamos da resposta que houbo en Xe, no? Que foi bastante agresiva. Non vou entrar en Xe porque, como podedes observar nestas redes que vedes aquí abaixo, a Lobeira Today, aunque segue tendo ese perfil en Xe, porque non se sabe se mañá alguén lle pega unha hostia a Elon e o bota, pois tampouco vamos a empezar de cero en Xe de novo. Entón, mantemos ese perfil en Xe, pero está completamente apagado, como vedes, dende que puxen marchamos ali está. Pero ao parecer sí, en Xe houbo mogollón de xenofobia e mogollón de bulos, no, rulando por aí. Eu é eso, que eu sigo bastante, aínda teño conta en Xe, e era un non parar, sobre todo nas primeiras horas, porque é cando máis facilidade tes para meter a mierda e que cale. Nesa liña de que son menas. A ver, que eu, que queres que che diga? Se tes ganas de rajar dos menas, lee un pouco. Non sei, lee casos, lee un pouco e investiga onde, en que comunidades autónomas sí que se están facendo centros que son únicamente de menas. Como, por exemplo, a Comunidade Autónoma de Madrid, que ten os casos que salen a veces pola tele de Hai un aquí Hortaleza. cerca. Hai un aquí cerca, en Hortaleza, sí. Aquí cerquiña. Aí, precisamente, unha persoa coa que eu traballo
vive porta con porta casi con ese centro. E di todos os líos que hai, ¿no? Entón, claro, ti imagínate unha persoa vivindo nese ambiente no que xa non che presta case nin saír á rúa, por depende que cousas, vale? Claro, pois, como non vai querer creer que iso está mal feito e que hai unha conspiración conspiranoica tras todo iso e que alguén decidiu poñelo aí porque tal, cando ao mellor esa persoa nos anos 80 fixo un gran esforzo económico e comprou un piso nunha zona que estaba en expansión de Madrid, vale? Recordemos que en Hortaleza tamén está o Comité Olímpico Español. Ollo. E curiosamente está o Comité Olímpico Español nunha glorieta, vale? Hai unha avenida por cada lado desa glorieta que sae, paralelas, e na outra glorieta que conflúen esas avenidas está a comisaría da Policía Municipal de Madrid máis grande da Comunidade de Madrid. A comisaría máis grande que ten na Comunidade de Madrid, o sea, no Concello de Madrid e na Comunidade de Madrid, a comisaría máis grande que hai está aí, en Hortaleza. Claro, pero aí nadie dice, no, é que a Comunidade Autónoma de Madrid é a responsable, No, non? no, no. Deso. No, claro. Nadie señala políticamente. No, bueno, aquí Ayuso faino todo ben, Aquí Ayuso, para os madrileños, faino todo perfecto, porque Ayuso é unha experta recibindo balóns e pasándoos fora. Me explico? Pero realmente a competencia dese centro de Menas, a competencia dese centro de Menas é da comunidade, non é do goberno, É que han fixo que ese centro sea de Menas é da comunidade, porque pode poñer nos pliegues un 25% máximo de Menas e lo repartimos. No, e aparte que está desmesurados, é dicir, todos eses centros están desmesurados. Si están pensados, imagínate, para 100, ou imagínate que están sobredimensionados. Pois de repente, si están pensados para 150, pois ao mellor hai 300. Sabes, duplican, fan unha duplicidade de camas ou meten literas ou vai ti a saber e aí queda a cousa. Entón, pero claro, pero hai unha historia rara á vez aquí en Madrid que pasa que Ayuso non comete erros, é dicir, é boísima, según moitos madrileños. Aquí en Galicia podemos reprocharlle moitas cousas á dereita, moitas, pero a xestión dos Mena ahora mismo estanlle a chamar el modelo gallego. El modelo gallego consiste en repartilos, non facer un centro único de chegaron os Menas e metémolos aquí, senón pois van uns cuantos para Lugo, outros cuantos van para Pontevedra, outros cuantos van para tal, e vámoslo repartindo. Que faz así? Así non nos getificas, que calquer persona con 2 dedos de frente diría, pois ten sentido. Pero ese é outro dos elementos da precariedade. Se acabas facendo centros que son únicamente para Menas, neste caso, que é o do que estamos falando de rebote, vas a ter uns problemas asociados únicamente a iso. Vas a ter problemas endémicos diso. Tiñamos na escaleta, nesa escaleta magnífica que preparache, tiñamos que poñía que cal é a realidade dos traballadores neste tipo de traballos, non? E tiñas ti varios temas aí candentes, non? Ten la escaleta ou vouche lendo? Vaime lendo. Veña, vouche lendo, que non tes aberta, seguro. E eu, como teño 2 pantallas, estou aquí a tutiplén. Entón, poñías aquí que privatizado, privatizado. Claro, que falábamos antes. É un sistema que vai en fundacións e empresas. E as fundacións e as empresas queren facer cartos. E o que falábamos, contratas personal a baixa. Cubres os ratios, cúbrelos. Ves, que dicíamos, mira, aí en grande, impagos. Buscas, pois eso, estás dentro das dinámicas de mercado. E o mundo dos cuidados, o mundo da atención social, debería estar fora das dinámicas de mercado. Deberías dar atención de calidade. Claro. Os pliegues debían de ser, pois non, a calidade pasa por que os menores teñan... Pero aí xa estamos falando dunha cousa que se chama, para quen non saiba como se fai
faise normalmente un PPT e un PCAP, vale? Un pliego bueno, non sei o que significa ahora mismo PCAP, pero o PPT é o pliego de prescripcións técnicas, vale? Se eu quero que me construan unha mesa, teño que especificar nese PPT a altura da mesa, o ancho, o longo, o grosor do tableiro, o grosor Material. das patas, o material con que quero que este feita. Que pasa? Que moitas veces un funcionariado que traballa nese tipo de oficinas fai copias pegas, vale? Porque hai moita vaca, hai moita plantilla de ese tipo de escritos e moitas veces incluso copian e pegan a plantilla que teñen explicando o que hai que poñer en cada lado. Entonces, de repente te ves descripción genérica del producto, ¿no? 2 puntos y ponche el producto tiene que cumplir las estipulaciones establecidas en el apartado 6, y deixanche iso, sabes? Copian, pegan e deixanche iso. A explicación pa eles, pa que escriban, pero o funcionariado non escribe. Entón, claro, cando alguén non fai ben o seu traballo, pasan estas cousas. Se eu saco unha licitación para unha empresa que me xestione unha serie de pisos tutelados e non especifico que eses pisos teñen que ter mínimo 2 persoas, incluso unha delas con capacitación, sabes, de inmobilizar a un menor por certas condicións, etcétera, vale? Ou con adestramento Bueno, para... eso é todo un tema para outro día, porque Claro. as inmovilizacións non se poden facer ou non se deberían facer salvo que corra perigo a vida do menor, a integridade de outras persoas. Claro, pero ti Non me mira, acordo ahora moi ben, tería que revisar a lei. pero imagínate que alguén lera iso e escribira en función a iso, vale? E o puxera o máis axustadiño posible sin pasar a lei, vale? Outro galo cantaría, é dicir, se aí houvese 2 persoas e unha delas, imagínate, pois unha zafiedade ou unha obviedade, no, dun tipo fisioculturista, vale? Fisioculturista experto en seguridade de discotecas. Vale? Con unha traballadora social. Pois quero que traballen esas 2 persoas en tándem, vale? Xuntos. Pois sería é moi zafio así explicado, pero sería moi óptimo a efectos de xa non só porque fora a facer algo ou non, sino intimidatorio. A ver, hai un punto, non sei se o teño na escaleta, e é que o perfil, agora falo de protección, vale? O perfil dos rapaces en protección está cambiando moito e supoño que en reforma tamén derivado desto, porque cada vez hai máis problemas de saúde mental. Moitos Non a máis. tes na escaleta. Moitos máis problemas de saúde mental. O nivel de consumo de sustancias e o tipo de sustancias cada vez son máis agresivas. O sea, o tema da marihuana hai 30 anos os porros facíanse nunha planta normal e corrente. Agora, co mundo transxénico, a peña que fuma porros por aí e os chavales, que ademais lles afectan peor, non saben exactamente como lles vai a sentar un porro, porque non saben que porcentaxe de que cada cousa ten, non saben que leva. Por poñer un exemplo, sabes? Quero dicir, eu conocín chavales que se meteron cousas inimaginables. Quero Sí, dicir, bueno, eu recordo cando era neno que se falaba moito de xente que, de feito, o pegamento imedio, que había peña que se apañaba uns auténticos colocóns, imedio ou o supergen. O supergen tamén se levaba por aquel entón. É dicir, un chorretón de supergen nunha bolsa e veña a aspirar e expirar dentro da bolsa e apañabas un cebolón, pero bon, había moita peña pillada con eses rollos. Pero bueno, por non desviarnos, digo, sí. Tiñas, despois de privatizado, poñías outro guión, contratos como monitores ou como auxiliares. Sí, o que falábamos antes, da precariedade laboral
que pasa por buscar os perfís máis baratos. Que Claro. chamemos auxiliar educativo. Bueno, pois, joder, eu sei de veces que casi che eu tuve compañeiros que se meteron a panadeiros porque tiñan mellor calidade de vida. Home, a ver, sí. Eso pensei no ata eu nalgún momento da miña vida. Pero é moi, a ver, entendo o que quero dicir. É moi triste que tú teñas unha formación universitaria, que tú teñas unha vocación e montes unha panadería porque estás tan queimado, cobras tan pouco e estás tan jodido por todos os lados que pensas en salud e dices, pois voume meter a panadeiro ou vou abrir un bar, moito mellor, sabes? Sí, O sea, non porque queiras facer eso, nin porque che vai a vida en dicir, va, pois vou abrir unha panadería porque quero ser empresario ou tal, senón porque estás tan desesperado, gústache o teu traballo, pero estás tan desesperado da situación que vives que calquer ventana de oportunidade de escapar desa precariedade é posible. sí, sí, sí. Bueno, e despois tiñas tamén aquí no tema apuntado, neste caso traballaba soa, iso xa o falamos, no, que é moi irregular que unha persoa se quede soa nun piso con máis de 3 menores e, de feito, 4 mínimo habíaos, porque 3 escaparon, o sea, mataron e tundaron á tipa, roubaronlle o coche e escaparon, e outro deu a voz de alarma á policía, que foi o que chamou dicindo, hai isto. E despois, un punto, a xente nova é máis barata, contratos de integración, contratos en prácticas. Claro, isto é o que che comentaba antes. Que eu nalgúnha fundación na que estiven traballando tiraban dos contratos europeos para menores de 30 anos. Xusto nesta na que non me pagou era por esa liña. Claro, Ok. se tú a túa plantilla a basas en becarios deste estilo, estás tendo sempre xente nova con Claro, apenas experiencia enfrentándose a problemas grandes. claro. Sí, Que, sí, sí. ao final, se tes perfiles complicados, non deixa de Ríome ser un chaval. Hai ríome que ver. porque ríome porque me deixas uns espacios en blanco aí, que queda todo non temos No, música, pero non é que temos despois nada. pésalo. A ver, imagínate, un chaval de 16, 17 anos que lle poñen a un traballador de 21 anos. Claro, no. A diferencia corporal e de idade tampouco é tan grande. No. Mira que nos pregunta aquí Ángel que di, pero estos servicios non son públicos, son públicos Sí, externalizados. claro. É dicir, non os cubre todos a parte pública da asistencia social, senón que externaliza, depende que servizos, porque lle sae máis barato á administración subcontratar iso a través dunha empresa que, entendes? O Que servicio pagar é a un público, a xestión é funcionario, privada. claro. O O mellor servicio é exemplo público. o mellor exemplo desto é as residencias de anciáns da amiga ou irmán de Feijóo, Sí, sí, de que tanto se falou. sí. Ao É un final, sistema público, pero xestionado por fondos privados. claro, que Entón, van. claro, imagínate se ao público lle compensa contratar a un privado para que faga a parte que lle correspondería a él, é por algo. E por que é? Porque o contrato que tería que facer a Xunta, por exemplo, para un centro de menores, para os coidadores e coidadoras dun centro de menores, o investimento que tería que facer unha serie de oposicións, tería que pagar uns soldos, uns salarios de funcionaria, o sea, de funcionariado, etcétera, etcétera, de diferentes niveis, e deste xeito saca unha licitación pública a que se presentan máis de unha empresa e adxudican. Sabes E que xa está. pasa? Que eu, chámame perro viejo, pero eu empezo a desconfiar que non é solo que che salga máis barato, é que queres que o teu amigo ou que a empresa que mellor che cae leve ese servicio. Claro.
sabes? Quero dicir, non é só que salga máis barato, é que ao final Non vou estamos mencionar, falando. non vou mencionar empresas, pero a práctica habitual, e non vou dicir a práctica habitual miña, nin a práctica habitual do meu nivel, sino a práctica habitual dos que deciden é: fulanito, mándame tres orzamentos de 3 empresas diferentes. Un deles a túa, o máis económico. Xa está. E é así. É dicir, iso funciona así. Agora que veña alguén a dicirme que non. Pero eso eu vino con estes olliños verdes que me deu miña avoa e meu pai, estes ollos viron esa práctica. E despois en Nadal entraban cousas, e non vou citar nomes nin vou dar máis información diso, pero despois en Nadal entraban cestas e cousas con sobres, sabes? Entraba unha caixa de polvoros moi cara con un sobre dentro, e cando a sacaba o xefe de novo para fora non tiña sobre. Que cousas. Ata aí podo ler. Non vou dicir máis, nin vou citar a ninguén, nin vou dicir en donde pasou iso, pero eu vino iso, entón sei que pasa. E chámase a empresa Paco Cela e se lle di: oye Paco, que agora estou aquí de ministro, mándame un orzamento teu que seña o máis económico con outros 2 orzamentos máis caros, doutras empresas. E normalmente a empresa Paco Cela Company xa ten 2 empresas rexistradas coas que el mesmo pode emitir outros orzamentos máis caros e metelos aí. Bueno, que máis puntos temos? Antes de que nos metamos en... No, o sea, eso pasa. Entón, si pasa ao meu nivel, que está todo auditado, está todo moito máis controlado, imagínate o nivel de que é a Xunta con unha señora, ou é a Comunidade de Extremadura con unha empresa random dun colega. É dicir, non hai rollos intermedios, non hai grupo de auditores, non hai nada. É dicir, impresionante. Pero bueno, entón, o último punto que poñía aquí era agresores convivindo con agredidos, que tamén o comentamos. Entón, salto o seguinte punto que pon. Entón, que facer, non? É dicir, que habería que facer? Porque ti poñías 2 vertentes, non? Endurecer a lei evita este tipo de accidentes ou hai que meter pasta e que o sistema cambie? Evidentemente hai que meter pasta para que o sistema cambie. O sea, meter pasta. Entendámolo. Hai que axilizar o ámbito dos xuíces. Supoño que poñendo máis xuíces. Aí non teño coñecemento de causa. E hai que axilizar decisións operativas como tes un agresor, ou lle cambias a medida ou cambias de centro, pero non podes ter a un traballador que foi agredido convivindo a diario con esa persona que o agrediu. Claro. Sí. E tens que meter personal a traballar. Bueno, e outra cousa máis que apuntabas aquí. Como está este tema en concreto, non? Como está aquí en Galiza? Digo aquí en Galiza como se eu estivera en Galiza ahora, pero é que esta habitación dende que estou eu dentro é Galiza. Ademais agora... En Galicia, que vos comentaba, temos os CIEM, os centros de atención para aqueles que están cubrindo medidas en medio aberto, e despois temos varios centros pechados. Non quero meter a pata, vale? Pero hai o centro que é de titularidade da Xunta, na que sí que hai traballadores funcionarios en Pontevedra, e despois hai uns cuantos en Ourense. E iso é o que eu coñezo. Vale. Vou vos dicir unha cousa, a xente que estades agora mesmo vendo este programa, decídenos no chat
se vos presta este tipo de contido. É dicir, se vos está molando este tipo de análise con unha persoa que sabe máis que a min, obviamente, destes temas, para falar deste tipo de temas. Porque ao mellor pois, podemos ir facendo un programiña aí mes sí, mes no, falando de actualidade e comentando este tipo de cousas con alguén que saiba moito dese tema, non? Entón, non estaría de máis. Entón, dixeche ti, puxeche aquí, leo textualmente. Non é que estea perfecta a cousa en Galiza, non? Non é que estea perfecta, pero está mellor. Por que está mellor aquí en Galiza de como está en Extremadura? En que baseas esa, esa afirmación? Eu baseo esa afirmación en que, de momento, cando traballei en situacións nas que había elementos problemáticos, nunca traballei solo, Vale. para empezar. Non é a chave das noces, pero Tamén mantemos bastantes sistemas públicos, os que me vas poñer agora? O do progreso. Temos bastantes centros públicos, temos en Rábade, temos o centro no que traballei eu, en Pontevedra, o Príncipe Felipe, cada Diputación de Pontevedra está con personal funcionariado, temos, temos centro en Ourense, temos centro na Coruña, en Galicia, baixo a miña perspectiva, vindo de Barcelona, estamos mellor. Tampouco temos esa gran masa poboacional que teñen outras comunidades autónomas. Claro, porque ao final esa terra das oportunidades que é Madrid, pois obviamente chama a máis xente, incluso menores, ¿no? Chama a máis menores para a zona. E esa masa ao lado da fronteira con Francia e tendo tan pertiño Marsella, pois ao final tamén toda a xente esa que entra a Marsella dunha maneira ou doutra, pois ao final unha pouca desa xente virá cara a Barcelona, ¿no? cara a zona de Cataluña que máis traballo xera tamén que Barcelona, ¿no? Entón, non sei a que te refires, Ángel, facía falla un aquí, non sei, vale, en Carballo, pode ser, que te refiras, un centro en Carballo. Pero bueno, non sei se queres apuntar algo máis en Carballo, ves, decía en Carballo. Bueno, non sei se queres apuntar algo máis, Paco. Non, eu deixaría que se alguén do chat quere facer preguntas. Claro, se tedes algunha dúbida, se queredes facer algún comentario, se vos prestou este programa, se había tempo que non pasabades por aquí e vos está molando, facédenoslo saber, porque mola moito ver que o que fas, esa tarde que dilapidas ou esas 2, 3 tardes que dilapidas buscando contido, preparando unha escaleta, preparando todas esas ligazós para poñérbolas aquí e todo o tema, pois todo iso tamén nos presta saber que vos está molando e que vos presta. É dicir, a min eu fago isto porque me gusta, pero tamén me gusta ver que a xente lle gusta. Non tampouco digo ser viral, pero sí que me gusta ver que a xente pois lle mola o que se fai ou o que se argalla dende a Lobeira ou que argallan as colaboradoras e colaboradores da Lobeira como neste caso Paco, ¿no? que foi o que propuxo, oye, temos que falar disto, e dixen eu, pois pa diante, vamos, pa a semana que eu penso que non estará que non estará mal o tema. Dinos aquí María Levo, moi bo traballo, eu estou ceando acompañado por vos. Pois vouche poñer outra vez a foto esta, a ver se coñeces a un que está aí. A ver, vouche a ver si sae. Donde está Wally? A ver se coñeces a ese. Donde sae a flechiña. E pa. Pero bueno.
Bueno, fora bromas, é un tema bastante duro, como dicía Sandra, ¿no? Que decía que duro é, e é certo, porque ao final é unha persoa que morreu da idade de Paco, 35 anos, 12 anos menos que a min, 12 anos máis nova. Tiña eu 12 anos cando esa persoa naceu. É moi duro ver que pasan estas cousas e aínda encima asasinada por xente que xa naceu neste século, é dicir, no século XXI. Entón, pois non sei que máis apuntillar aquí. Eu instaría a que as administracións fagan non mellor, pero que se paren máis á hora de facer o seu traballo, porque ao mellor non se precisa un gran investimento de cartos, senón un pararse un pouquiño máis a facer ben o que se fai, no? Ese plantexamento, todo o que se fai antes de abrir un centro de menores, antes de contratar a xente, antes de externalizar ese servizo, todo iso que se fai, pois, que se paren un pouquiño máis e que non pensen tanto ao mellor pois pois eu como son funcionario fago o xustiño aquí para que non me boten a racha e adiós moi buenas. No? E nada. Non sei se tes ti algo máis que apostillar. Di aquí na Lagoa a variedade nas temáticas sempre está ben. E se é para visibilizar problemáticas actuais, sempre é bo. Grazas. Home, eu xa che digo, eu creo que de vez en cando facer un programiña como este está ben. Sí. Seguiremos informando. A poder ser sin que morra nadie polo medio. Sí, tamén pode ser. Pode ser que fagamos porque estábamos pensando antes de iniciar no que a que morre é a liberdade de prensa e non unha persoa. A liberdade e a independencia de información. Ese ao mellor tamén o facemos, é dicir, porque non sei se o sabedes, pero está por publicar unha lei nova que convirte a CRTVG na CSG, unha cousa así, CSLG ou, bueno, non me acordo como é. Pero sí, podemos mover uns fíos e facer un programa deses. Bueno, Paco, ti que dis? Paramos o tema. Se non hai máis dúdas, como dicen nas conferencias. Si alguén ten algo que apuntillar, preguntar, comentar, dicir, senón imos dar por finalizado o simposio e quedan vostedes combinados a un pequeno ágape que imos celebrar agora na sala do lado. O sábado, a parte de manifestación contra Altri... Sí, certo. O sábado temos a Asamblea Xeral do Obradoiro Dixital Galego, este trebello que vedes aquí arriba, que pon eu son do Obradoiro Dixital Galego, pois sí, eu son do Obradoiro Dixital Galego, e imos ter a terceira Asamblea Xeral no auditorio do Vello Cárcere de Lugo. A partir das 11 menos cuarto estaremos na porta, porque abren ás 11, e ás 11 iremos entrando para ás 11 e cuarto, en segunda convocatoria, comezar a Asamblea Xeral e ver que decisións tomamos sobre a orde do día que marcamos a todas as socias e socios vía correo electrónico. Non recibimos ningún comentario a esa orde do día, polo cal é o que imos tratar. E nada, agardando ver as máis posibles das que estades na asociación. Estaremos por ali toda a mañá e ao mellor pola tarde. Se non ven moita xente tamén, ao mellor solventamos todo pola mañá. Ollo aí, sabes? Un ágape, mediodía e para casa cada un. Pero bueno, eu penso que isto xa partiu, xa podemos dar por finalizado o programa. No? Xa fixemos, no, Paco, xa fixeche a túa labor de decir, a ver, deixade de poñer que son magrebíes, deixade de malmeter, deixade de facer isto, deixade de facer outro, isto é así, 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 xa puxemos os puntos sobre así, xa dixemos como son as cousas e como non son, non? E eu penso que só queda
pois darvos as grazas, instarvos a que o día 31 que decía o Ángel Oureiro que daba máis medo este tema que o luns de TEA, pois falando do luns de TEA, o 31 de marzo teremos o luns de TEA sobre licantropía na Galiza, vale? Falaremos de homes lobo, mulleres lobo, etcétera, etcétera, ao longo do noso país e nada máis. Só darvos as grazas, como sempre, vémonos noutra e apertas. Chao, Paco, falamos ahora, fora de directo. Estoy aquí a reproducir.